Bueno, nese sentido considero unha afortunada. No meu caso superáronse as expectativas que eu tiña creadas alrededor do que implicaba gañar o premio Merlín e toda a repercusión que ia ter, pero iso que me considero unha afortunada. Principalmente pola comunidade lectora que se creou alrededor de Escarlatina, pero logo tamén por outra razón que para min ten moito peso e é que a partir de entón eu puden dedicarme en exclusiva ao que realmente quería, que era escribir. Sí, desde logo que sí, a todos os niveis. Para min, o Premio Merlín supuso un punto de inflexión a todos os niveis, pero sobre todo funcionou como motor a nivel creativo. A partir dese momento, a miña producción literaria aumentou de xeito exponencial e sobre todo polos azos e os ánimos, non? Que che dá gañar un premio deste tipo, por suposto que sí. Eu a relación que tiña coa industria editorial ata gañar o Premio Merlín sempre fora moi positiva. Eu publiquei a miña primeira novela con Edición Xerais no ano 1999, unha novela que escribira cando era unha adolescente. Entón, o meu vínculo con Xerais sempre foi moi estreito e, nese sentido, só podo dicir cousas positivas. O que sí podo recoñecer é que desde entón, do 2014, non, un pouquiño antes, desde 2012 ata agora, sí que teño tamén unha producción literaria maior e entón estou publicando de xeito anual. Teño aí dous proxectos simultáneos, ten un título que é Os arquivos secretos de Escarlatina, que é un libro arredor de todo o universo de Escarlatina que se está cocendo, nunca mellor dito, e logo temos unha novela pendente para sacar próximamente, alá para o mes de setembro, que se titula Señorita Babel.